La Xunta reitera su apoyo al Ministerio de Fomento para que el AVE llegue a Galicia en 2015. Así lo manifestaba esta mañana el consellero de Infraestructuras, que afirmó además que no se opondrá a la decisión que tome el Concello de Ourense con respecto a la estación, aunque apuestan por estudiar en profundidad la propuesta presentada por el Partido Popular. Nos non podemos ir en contra dunha decisión dunha administración como a do Concello si ten adoptada unha decisión ao respecto. Creemos que é posible facer un traballo conxunto e, por certo, non temos ningún inconvinte incluso en colaborar económicamente cos estudos necesarios para acadar esa millor integración. O que creemos que sería o razonable é, de xeito sosegado, de xeito prudente e de xeito realista, analizar conxuntamente cales posibilidades hai de soterramento, como é posible financiar esa actuación, se é posible, e tomar unha decisión. O Partido Popular, de acordo coas informacións que eu teño, fixo unha proposta que creo que sería necesario afondar nela. Nos o que non imos é a dar o visto e prace a un plantexamento co que non estamos de acordo. En ese sentido, el próximo jueves, el secretario de Estado de Infraestructuras y el alcalde presentarán la solución de integración del AVE en la ciudad a los agentes socioeconómicos. En otro orden de cosas, el consellero también hacía referencia a la ubicación de la nueva planta incineradora y desmiente que se haya elegido Xinzo como destino. O lugar idóneo será un lugar situado no sur de Galicia e o lugar idóneo será aquel que concite o apoio dos concellos afectados. O sur de Galicia e a provincia de Ourense e Pontevedra. Nos preferimos que este na provincia de Ourense, pero lóxicamente analizaremos o tema con prudencia, con realismo e plantexaremos aquela ubicación. En primeiro lugar, o trasladaremos en primeiro lugar a corporación ou corporacións beneficiadas e logo despois o plantexaremos naquel sitio que concite o apoio do Concello. El presidente de la Diputación insistía en que la planta no se construirá en Xinzo. PSOE, Bloque e PP están en contra. Se seguimos os criterios que dixo o señor conselleiro, quere dicir que en Xinzo de Limia non hai ese parque medioambiental ou esa incineradora. Con respecto al transporte metropolitano, Hernández acusa al Concello de Ourense de frenar su puesta en marcha. O Concello de Ourense debe ter unha visión metropolitana, unha visión de longo percorrido e facilitar a Xunta de Galicia a implantación do transporte como se está a facer noutras cidades.